Ola, como están? O alcalde de Santiago insiste, o goberno local está unido e a súa única preocupación é traballar para solucionar os problemas da cidade. Ángel Currás respondíase ás preguntas dos xornalistas despois de coñecerse que o sumario da Operación Pokémon inclúe as declaracións de concelleiros como Adrián Varela ou Rebeca Domínguez falando das malas relacións entre os edís do goberno compostelán e da suposta falta de autoridade do rexedor. Ángel Currás insistiu, ademais, en que non houbo ningún trato de favor a Vendex, a principal empresa implicada na trama. O alcalde de Santiago réstalle importancia ás conversas recollidas na Operación Pokémon nas que os concelleiros Adrián Varela e Rebeca Domínguez se refiren ás malas relacións entre o goberno local e á falta de autoridade de Ángel Currás. O rexedor reitera que o Executivo compostelán está moi unido. Con Adrián e con Rebeca continuamente, falamos continuamente. E que dá a impresión de que non hai reunións nin conversacións cos concelleiros. Hai conversas todos os días. Estamos traballando, os concelleiros están traballando, algúns estaban agora aquí acompañándome. Bueno, pois iso é o que temos que facer. Pero iso é máis importante, resolver os problemas de Santiago. Hai unión de goberno, por suposto que sí. E cada un está traballando neste momento. Por iso, Currás non quere nin oír falar de destitucións nin de crises de goberno. O alcalde tamén saiu ao paso das informacións publicadas nos últimos días que sinalan que Currás puido ter recoñecido ante a xuíza que o goberno local incurriu en graves irregularidades administrativas que beneficiaron a Vendex e desvelan que o xefe desta empresa en Galicia admitiu na súa declaración ante Pilar de Lara que mantivo unha reunión co rexedor para abordar os enchufes na gardería de Salgueiriños. Currás nega calquera trato de favor a Vendex. Non hai ningún trato de favor que eu saiba. Non sei se hai algún outro dato que permita falar dun trato de favor, eu desde logo descoñezo. O sumario todavía non está entregado na súa totalidade, non? Pero eu insisto que todo eso se coñecerá no seu momento e será ademais o xuzgado o que teña que valorar se aí hai algún trato de favor. Eu sempre confiei na xusticia, sempre confiei na xusticia e desde logo o que non vou é estar sometido nin aceptar presións de ninguén. O alcalde foi moi crítico coas informacións que se están publicando en relación a Pokémon. Na súa opinión, hai quen está facendo un xuízo paralelo. Pero eu non vou alimentar tampouco nin o morbo, nin a vaidade de quen desde fai un ano levan facendo xuicios sumarios de papel por encima de calquer garantía procesal. Non vou alimentar ese morbo, créame. Hai quen se cree coa capacidade de instruir, xuzgar e sentenciar de por vida. Currás tamén foi preguntado polas próximas eleccións municipais. O alcalde non confirma nin desminte que queira ser o candidato do PP e insiste en que a súa única obsesión neste momento é resolver os problemas de Compostela. Despois de escoitar as declaracións do alcalde sobre a Operación Pokémon, o voceiro do BNG aseguraba que non se cree ningunha palabra. Rubén Cela insiste en que o sumario da operación puxo de relevo que o PP convertiu o Pazo de Raxoi nunha auténtica cloaca. Ademais, pro concelleiro nacionalista demóstrase que as corruptelas foron a práctica habitual dos populares. Deixa luz as cloacas deste Pazo de Raxoi, na auténtica cova da Alibaba que converteu o Partido Popular este concello, pero ademais deixa as claras cal é a situación do actual grupo de goberno, un goberno absolutamente roto, un goberno absolutamente fracturado, desprestixiado, sin ningún tipo de confianza entre eles, sin ningún tipo de coordinación e absolutamente incapaz de xestionar o día dun concello como este, non? Por lo tanto, eu creo que, que vai dicir Currás? O que leva dicindo desde hai 2 anos. Aquí non pasa nada, todos moi felices e comendo perdices e que ele está moi tranquilo, non? Por certo, que Rubén Cela anunciou que o BNG vai levar ao pleno do próximo xoves unha moción de urxencia relacionada ca rotonda de Galeras. Farao despois de que os veciños do barrio volverán saír á rúa o pasado sábado para protestar contra ese proxecto. Na iniciativa, os nacionalistas piden ao Executivo Municipal que paralice a obra ata que non se esclareza a legalidade da tramitación, tal e como reclaman os residentes. O BNG insiste en que non está claro o interese xeral da actuación e máis agora que a rotonda conta co rexeitamento de parte dos veciños. Neste senso, o voceiro do Bloque lembra que os residentes non foron informados a tempo para presentar alegacións ao proxecto e que o cambio de uso da parcela na que se vai realizar a entrada ao estacionamento non foi sometido á información pública. Rubén Cela cree que ante estes feitos e ante o malestar de boa parte dos veciños, o goberno local debe reaccionar e paralizar os traballos.
vai a pedir o Bloque Nacionalista Galego é a paralización das obras en Galeras mentras non se esclarezan de xeito rotundo as dúbidas que existen tanto sobre a oportunidade como sobre a legalidade do procedimento seguido na tramitación deste proxecto, de acordo coas reivindicacións que están a ter os veciños e de acordo co que temos denunciado en diferentes ocasións desde o Bloque Nacionalista Galego. Eu creo que o cambio de uso desa parcela, desde logo, non foi sometido a información pública e, polo tanto, a veciñanza non tivo directamente a posibilidade de plantexar as alegacións que estimara oportuna. Este 24 de febreiro cúmprense 177 anos do nacemento de Rosalía de Castro e foron moitos os actos celebrados para conmemorar ese aniversario. O alcalde Ángel Currás e o presidente da fundación que leva o nome da escritora Anxangueira realizaron esta mañá unha ofrenda floral ante a estatua de Rosalía ubicada na Alameda. Era a tradición que este acto se celebrara na Praza de Vigo onde naceu a autora, pero impedírono as obras que se están a executar neste punto. A Alameda de Santiago acolleu esta mañá un dos actos centrais do Día de Rosalía. O alcalde compostelán e o presidente da fundación que leva o nome da escritora foron os encargados de realizar unha ofrenda floral na estatua da autora, un pequeno xesto nun día que Día Anxangueira debera estar marcado no calendario da cultura galega. Creo que é moi grande o Día de Rosalía en Galicia, non é que solicitemos que sexa un día non laborable ou non escolar, pero é un día que debe figurar no calendario, no almanaque da nosa cultura, da nosa literatura. O Concello de Santiago sumouse a este acto e fixo reivindicando a unión de Rosalía de Castro con Compostela dende o seu nacemento. Efectivamente, homenexamos a unha Compostela e padroes, porque Rosalía naceu en Compostela, Rosalía viviu en Compostela, Rosalía escribiu en Compostela e Rosalía está enterrada en Compostela no Panteón de Galegos Ilustres. A celebración do Día de Rosalía serviu para pechar os actos de conmemoración do 150 aniversario de Cantares Gallegos. A Fundación Rosalía presentou esta tarde en Padrón un libro CD no que 36 poetas fan a súa relectura desa obra. O de editar todas as composicións feitas por un conxunto de 36 autores e autoras que dialogan con Cantares Gallegos, un proxecto que vai levar a cabo a Fundación para facer posible que se publique un libro con todas esas composicións, un libro audio. Ademais de Anxangueira e do alcalde, na ofrenda floral a Rosalía participaron os concelleiros do Goberno Reyes Leis e Juan de la Fuente, o nacionalista Rubén Cela e o socialista Xosé Vaqueiro. O acto rematou ca interpretación do himno galego a cargo do grupo Os Carapaus. Máis cousas, a Escola Oficial de Idiomas recibiu nestes días a visita de 12 expertos que están a analizar o modelo de ensino que se utiliza no centro. Estes profesores procedentes de distintos países de Europa foron recibidos no Concello polo alcalde Ángel Currás. Na visita tamén participou o concelleiro de Centros Socioculturais, Francisco Noia, que lles fixo unha pequena visita guiada polas dependencias municipais antes de que continuaran co seu programa de actividades. Ademais de coñecer a maneira de funcionar da Escola Oficial de Idiomas, estes expertos visitaron o Centro Autonómico de Formación e Innovación e centros de ensino secundario con seccións bilingües ou plurilingües como o Instituto Xelmírez. O director da Escola Oficial de Idiomas, Gonzalo Constenla, a preguntas dos xornalistas, explicaba que continúan á espera dun novo edificio tras anos de agarda e de sufrir masificación das aulas. Neses días soubose que a cesión está xa nos trámites finais e que haberá un prazo para que a Administración Autonómica podea comezar as obras. Entón, esperemos que sexa así. Sabedes que estamos nun edificio un pouco en precario, pero nós confiamos en que nun prazo, oxalá sexa corto de tempo, podamos ter nun edificio todos xuntos, porque parte da escola, como sabedes, en Santiago, 800 estudantes están na sección do Instituto de SAR. E xa en páxina cultural contámoslles que volve a Santiago o ciclo de jazz 1906 da man de Estrella Galicia. Na capital galega vai haber 6 concertos e unha maratón con artistas punteiros desta disciplina. Esa maratón será o 19/6.
Os amantes do jazz teñen unha nova oportunidade de desfrutar dos mellores grupos internacionais desta disciplina musical grazas a Estrella Galicia e o ciclo 1906. O certame, que chegará a 12 cidades de España, recala en Compostela, con 3 concertos internacionais no Teatro Principal en marzo, abril e maio, xunto con outros 3 recitais de jazz nacional na Sala da Dodadá. Pero, sen dúbida, a cita máis esperada será o Maratón de Jazz Galego, que terá lugar o 19 de xuño na Praza da Quintana. O que denominamos o 1906, que é o 19 de xuño, onde un ano máis sacamos os músicos á rúa. Desprovistos de calquer artificio, de calquer amplificador prácticamente, pois vamos poder disfrutar de 12 bandas durante 12 horas, a partir das 12 da mañá hasta as 12 da noite, non me equivoco, hasta as 24 horas, en os que, pasarán 12 bandas de jazz galego que poderán facer pois disfrutar desos pequenos grandes momentos os viandantes dunha maneira natural e prácticamente sen ningún artificio e de maneira acústica. Nesa maratón estarán nomes consolidados do jazz galego como Xacobe Martínez Antelo ou Roberto Somoza, que agradecían a boa acollida que sempre reciben en Santiago. Neste senso, o director artístico do certame, Carlos López, recoñecía que o público compostelán é moi fiel e que foi aumentando nestas 7 edicións do ciclo. Para nós, dende o ciclo, a experiencia é un público moi fiel, que dende as primeiras edicións leva apoiando estes proxectos nos diferentes espazos nos que se desarrollou en todo este tempo, non? Hai que dicir que a verdade Compostela xa é unha cidade tradicionalmente cunha cultura moi importante, con unha cultura de concertos especialmente, non? Con moitos locales na Cidade Bella, na Zona Nova, que levan programando especialmente na Cidade Bella, e o jazz sempre foi un estilo de música moi presente na cultura da cidade. As entradas para os 6 concertos xa están á venda nas canles habituais e na billeteira do Principal a prezos que van dende os 10 ata os 23 euros. Ata as 9 da noite de mañá estarán dispoñibles uns abonos de 45 euros para acudir aos 3 recitais internacionais que se van celebrar no Teatro da Rúa Nova. Botámoslle xa un ollo á nosa axenda cultural. Imos ver agora cales son as previsións do tempo para os vindeiros días. Cóntanolo Meteo Galicia. Pedras de Santiago ofrécelle a información do tempo. Unha nova borrasca deixaranos mañá ceos anubrados e chubascos intermitentes. A cota de neve baixará ata os 500 metros. As temperaturas non cambiarán, salvo algún lixeiro ascenso nas mínimas. Os ventos serán do oeste fortes no litoral e moderados no interior. No mércores Galicia quedará nunha área intermedia entre dúas borrascas, así teremos chubascos nas primeiras horas que desaparecerán pola tarde e volverán de novo na madrugada do xoves. As temperaturas baixarán e os ventos serán frouxos do oeste. Un novo centro de baixas presións achegarás a Galicia no xoves, deixando chuvias nas primeiras horas e pola noite. As temperaturas subirán de xeito moderado e os ventos serán moderados do oeste. Mañá en Santiago teremos ceos con intervalos anubrados e chubascos e ventos moderados do sudoeste pola mañá e do oeste pola tarde. As temperaturas manteránse sen cambios. Para o mércores agárdanse ceos con intervalos anubrados e chuvias que só darán unha tregua pola tarde. Os ventos serán frouxos do oeste pola mañá e moderados do sudoeste pola tarde. As
As temperaturas máximas non cambiarán, pero a mínima baixará ata os 4 graus. Nos xoves os ceos estarán anubrados con chuvias que serán máis intensas a partir do mediodía. Os ventos serán frouxos do oeste pola mañá e moderados do sudoeste pola tarde. As temperaturas subirán, a mínima será de 9 graus e a máxima de 12. Pedras de Santiago ofreceulle a información do tempo. A información do tempo rematan as novas no Se Movan, que regresamos nun minuto co preguntoiro.